Nós non entramos nos problemas de fórmulas de acordo co regulamento da Cámara. A fórmula que máis rápida e efectiva sexa de acordo co regulamento do Congreso dos Diputados. Pero sin consenso previo non é posible ningunha fórmula. E creo que neste momento nós o que estamos pedindo é que o consenso que formalmente existe sexa un consenso que cristalice no fondo. Non nos deixemos nas formas. Baixemos da forma ao fondo. Levamos 3 anos, todas as forzas políticas en Galicia, dicindo que ten que haber voto en urna nas seguintes eleccións autonómicas. Agora non valen disculpas. Non valen disculpas. Eu non vou entrar no lío entre o PSOE e o Bloque. Non vou entrar en que se o PSOE reprocha ao Bloque que abandonou a Comisión da Inmigración e que por culpa del estamos nesta situación. Non vou entrar en disculpas. O PP estuvo dende o principio na Comisión. Dende o principio plantexamos o voto en urna. Dende o principio buscamos fórmulas. De feito, a fórmula que se aproba prácticamente é a fórmula que presentou o Partido Popular en Santiago. Por tanto, todo o que se queira, nós estamos a disposición dos grupos da Cámara para facer unha modificación puntual da lei electoral e a garantir o voto en urna nas eleccións autonómicas. Eu creo que sería a mellor noticia que lle déramos á democracia galega, ter a seguridade de que todos os votos van a manter a mesma garantía, a mesma transparencia e van a chegar ás 8 da tarde o día das eleccións autonómicas todos nas mesmas caixas de cristal, tanto fora como dentro de Galicia. Ante esta situación de incumplimento durante un ano e medio dunha lei, ante esta situación de 90.000, 91.500 persoas que non están percibindo as axudas, ante os retrasos da aplicación da lei, ante as discrepancias entre a Xunta de Galicia e a Administración do Estado e ante o ninguneo que se están plantexando os concellos, nós pedimos a creación do Consello Galego da Dependencia para velar polo cumprimento efectivo da Lei de Dependencia. Pedimos que se cree en Galicia un Consello Galego da Dependencia para que realmente se apliquen e se paguen as axudas ás 91.000 persoas que teñen dereito e especialmente os 16.500 grandes dependientes que están sin percibir axudas desde fai 17 meses. Nese Consello Galego da Dependencia pretendemos que estén os concellos representados, os axentes sociais representados e tamén as asociacións das persoas dependentes e das familias que teñen persoas dependentes e que non cobran. Pretendemos tamén, coa creación dese Consello Galego da Dependencia, que a Xunta rinda contas ao Parlamento ao final de cada período de sesións de cantas persoas están cobrando efectivamente esas axudas e pretendemos tamén que a Xunta publique mensualmente os datos correspondientes aos distintos procesos. É dicir, cantas valoracións están feitas e cantas resolucións de adxudicación están asinadas e cantas persoas están cobrando realmente. A realidade é moi teimuda. A realidade é que o Goberno firmou un compromiso, este compromiso. Este era o compromiso do Goberno da Xunta de Galicia en relación con o número de vivendas. 25.000 vivendas e 7.000 vivendas en aluguer. Os datos que temos é que vivendas en aluguer, cero. É que das 25.000 vivendas, o que se refiren a vivendas de promoción pública, polo tanto, financiadas pola Xunta de Galicia, iniciadas e terminadas polo actual Goberno, cero. E licitadas polo actual Goberno, menos de 2.000. Tiñamos, polo tanto, un compromiso de Goberno de facer 25.000 vivendas e 7.000 en aluguer. E os datos 3 anos despois é que en aluguer, cero, iniciadas e terminadas por este Goberno, cero, e licitadas por este Goberno, menos de 2.000. Estos son os datos. Os datos tamén é que nos últimos 3 anos solamente podemos contrastar que hoxe unha familia, un mozo, ten máis dificultades para acceder a unha vivenda. O primeiro que se constata é que hai, polo tanto, un retraso de ano e medio na aplicación dunha lei. E o segundo é o desprezo da Xunta aos concellos de Galicia. Os concellos de Galicia ofreceron á Xunta abrir oficinas
para valorar as dependencias e foron ameazados por carta, por parte da Xunta de Galicia e concretamente por parte da vicepresidencia. Se remitiu unha carta aos concellos do Partido Popular recordando que non podían abrir oficinas para valorar a dependencia e recordando que a cuestión da dependencia pertence aos servizos sociais e que a Xunta de Galicia cofinancia os servizos sociais. E, polo tanto, unha amenaza moi clara de que, se abren esas oficinas de valoración, poden quedarse sin cofinanciación no que aos outros servizos sociais se refiren. Incluso os alcaldes socialistas das grandes cidades tamén enviaron unha carta ao señor Quintana reclamando o dereito que teñen as corporacións locais a participar na valoración da dependencia das 91.500 galegas e galegos que ten dereito desde fai 17 meses a percibir esa axuda. Que un acerto á designación, a proposta que hai que votar no Congreso de María Dolores de Cospedal. Creo que representa a renovación dentro dos máximos cargos do partido e tamén a integración que ten que ter un partido que neste momento é a única alternativa ao goberno socialista en Madrid e en Galicia. Creo que María Dolores de Cospedal é unha persona na que se pode confiar, participou nos gobernos de Aznar, participou como membro do goberno da presidenta da Comunidade de Madrid, Esperanza Aguirre, obtuvo uns excelentes resultados nas eleccións autonómicas e nas eleccións xerais en Castela Mancha. Por lo tanto, creo que confirma esas dúas expectativas que perseguimos no Partido Popular. Primeiro, renovar e integrar. Creo que renovación e integración son as respostas deste nomeamento. Creo que é un bon nomeamento, creo que é unha muller que ten formación suficiente, experiencia suficiente e que está moi valorada en Castela Mancha e, de feito, se incrementou o apoio en Castela Mancha ao Partido Popular con ela de candidata á presidencia da Junta de Comunidades de Castela Mancha e tamén nas eleccións xerais que se acaban de celebrar no mes de marzo de 2008.